Rematamos e hoxe pechamos con música, cun anaco do concerto que ofreceu a banda holandesa da rexión de Limburgo este sábado en Lalín, nun concerto no Salón Teatro do Auditorio acompañado da banda municipal. Unha actuación que gustou e moito o numeroso público que se achegou na tarde noite a presenciar esa actuación. Sen máis, con ela despedimos, como sempre, grazas por estar aí do outro lado acompañándonos.